Benvidos a Pontevedra, convidámolos a que nos acompañen a unha celebración moi especial. Vai de bicicletas, pero nesta ocasión os seus protagonistas non os van ver dándolles os pedais. O teatro principal foi o escenario pasado 29 de febreiro da Gala do Ciclismo Galego 2019, a festa anual na que se premia os mellores corredores da última temporada e na que se rende homenaxe a extraordinarias traxectorias. Unha vez máis, Pontevedra reuniu a gran familia da bici autonómica. Un mes e medio antes fora con motivo da disputa do Campeonato de España de ciclocross. A cidade de Lérez está apostando moi forte por un deporte que non deixa de dar alegrías á nosa comunidade. No acto organizado pola Federación Galega de Ciclismo, íanse entregar 82 recoñecementos a corredores da nosa terra por ter acadado medallas nos campeonatos, nas copas e nos Opens estatais da pasada campaña. Unha cifra que supón todo un récord. Outros galardoados íanse los vencedores dos rankings autonómicos, as clasificacións que valoran a regularidade no calendario de 6 modalidades. Música do grupo Croma deu a benvida aos asistentes. Con moito ritmo arrancaba esta gala, que tería como mestre de cerimonias o presentador da TVG Terio Carrera. Para repartir os primeiros trofeos da noite estaría acompañado polo ciclista profesional Gustavo César Veloso. O Arousán felicitaría os 14 gañadores dos rankings de estrada, que nas categorías elite dominaron María Jesús Barros e Samuel Blanco. Sobre o asfalto tamén brillaron no 2019 os medallistas nos campeonatos de España como Martín Bouzas no de contrarreloxo, Elías Peón no de ultrafondo ou a selección galega infantil feminina de xincana. Foto dos galardoados xunto a Veloso, que neste 2020 porá o punto final a súa magnífica carreira profesional. Nunha festa nunca pode faltar humor e de facer rir a todos encargouse Federico Pérez, un cómico con alma de ciclista que ofreceu a súa particular visión sobre todo o que rodea a bicicleta. A Federación Galega concedeu 8 mencións de honra. As dúas primeiras
recaeron no Grupo Deportivo Supermercados Freud, mellor equipo autonómico no ranking español amateur, e o xuiz árbitro Antonio Hermida Carou Tucho. Os rankings autonómicos volveron á escena coroando os 15 corredores que máis puntos sumaron no calendario de ciclocross. Galicia volve ser unha potencia a nivel estatal nesta modalidade e 5 ciclocrossistas ocuparon postos de podio na xeral da Copa de España: Ricardo Buba, Miguel Rodríguez, Isabel Castro, Irene Trabazo e, como non, Iván Feijó, que non se cansaría de recoller distincións nesta gala. Foto de familia dos mellores sobre o barro e o auxe desta especialidade contribuiu moito nos últimos anos Pontevedra. A anterior concelleira de Deportes, Anxo Ribeiro, recibiu unha mención especial pola promoción realizada do ciclismo. Por parte de outro organismo da Deputación de Pontevedra tomou a palabra Gorka Gómez, deputado de Deportes. Dentro da Deputación seguiremos apoiando o deporte, seguimos apoiando moitísimas entidades deportivas da provincia, máis de 600 clubes a través das nosas subvencións e, por suposto, continuaremos nese apoio, porque eu sempre digo, e sempre que, por defecto, non son un concelleiro tamén de Educación, e sempre digo que o deporte e a educación non son un gasto, son unha inversión de futuro, porque ao final o facer deporte é ter unha vida moi saudable e favorecer que a xente teña hábitos adecuados e, sobre todo, fomentar o deporte na base, moi importante, que seguimos tamén a través das nosas escolas deportivas, pois apoiando a todo o deporte da provincia e, sobre todo, o deporte nos máis novos e nas máis novas. Chegaba a quenda do enduro, unha modalidade da bicicleta de montaña que gozou dun inesquecible 2019. O reparto de premios comezou cos 11 riders que se puxeron nos rankings da Federación Galega. O enduro non deixa de medrar ano a ano no número de participantes, cada vez máis cantidade e, por suposto, calidade. No Open de España houbo 6 ciclistas autonómicos nos podios finais: Nico Carrera, Desiré Duarte, Toni Pérez, Fanny Cabarcos, Esteban Lorenzo e Isabel Castro. Unha histórica colleita de medallas para a nosa comunidade deuse no Campeonato de España celebrado en Moaña. Ata 14 galegos pisaron o caixón. Para un deles supuxo broche de ouro unha carreira chea de éxitos. Toni Pérez colga a bici a nivel competitivo e a Federación homenaxeouno cunha mención especial. A partir de ahora exciclista, aunque seguiremos practicando un poco lo mismo, andaremos por el monte con la bicicleta, pero ya con otra filosofía, disfrutando de otra forma. Cerrar un ciclo de competiciones, creo que ya hemos corrido suficiente, que hemos tenido muchas competiciones con muy buenos resultados y bueno, pues es un adiós a la competición. Coa música do grupo Croma, a gala alcanzou un dos seus momentos máis sobranceiros. O ciclismo galego quixo recoñecer a Asociación Discamino polo traballo realizado a prol da inclusión neste deporte das persoas con capacidades diferentes. O proxecto Discamino consiste en dar pedaladas, aventuras encima dunha bicicleta. E nos o que facemos é compartir eses momentos con rapaces que teñen unha diversidade funcional, parálisis cerebral, que por eles solos non poderían facer esos camiños ou esas aventuras e as fan con nós. Ovación pechada para Discamino e tamén para Iván Manuel Montero, que representou o Club Ciclista Riazor, un proxecto que acumulou podios no Campeonato de España, na Copa e que venceu por equipos no certame estatal. Pado como manda a ocasión, con mallot de culot, Federico Pérez seguiu afondando nas súas peculiares teorías sobre o ciclismo antes de dar paso aos gañadores dos rankings galegos de Cross Country Maratón. 8 especialistas nas longas distancias recolleron os seus trofeos polos resultados do 2019. Na nova temporada que xa está en marcha, os maratonianos contan co aliciente do regreso da Copa Galicia XCM. Ainda máis kilómetros percórrense no ultramaratón. 5 dos nosos representantes fixéronse cunha medalla no último Campeonato de España. Ana María González, Susana Alonso, Teresa Barreira, Miguel Ángel Arias e Constantino Arias. Entre as fondistas, Lara Lois asinou un sensacional ano adxudicándose o triunfo na xeral do Open estatal. Faz un balance, a verdad que valoras todo e ves tamén o traballo que se fai na federación e dos clubes e as organizacións das carreiras, a verdad que sí que se valora todo. Faise un resumen bastante bo. Ademais de Lara Lois, no Open de España XCM, o Máster 30 Fernando Guerra e a Sub-23 Irene Trabazo remataron entre os 3 primeiros das súas categorías. O vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, entregou estes recoñecementos e enxalzou os valores do ciclismo. Pois temos que estar un pouco para apoiar as ganas da xente de facer deporte, de pasalo ben,
de desenvolverse a través do esforzo e a superación persoal que supón un deporte a veces tan duro como o ciclismo e de seguir apoiando nos campeonatos que se fan aquí. Estamos en Pontevedra, un sitio especialmente bo para facer deporte, tamén para facer ciclismo e tamén en toda Galicia. Creo que Galicia que é un paraíso para moitas xentes, tamén é un paraíso para o ciclismo. Di moitísima xente que ven aquí, moitísimos ciclistas de outros sitios que veñen aquí a disfrutar dos paisaxes e das estradas que temos para practicar o deporte do ciclismo e, por suposto, aí estaremos o tempo que faga falta apoiando un deporte tan duro, tan bonito e con tanto futuro en Galicia como o ciclismo. Moitísimas gracias. Os kamikazes da bicicleta de montaña son aqueles que practican o descenso. Desde cadetes ata os Máster 50, os rankings da Federación tiveron 8 vencedores. Na categoría raíña, a primeira posición non se lle escapou a Marco Veiga, a gran referencia ao DH autonómico na actualidade. Pisando forte de cara ao futuro ven Uxía Álvarez, medallista no Campeonato de España, ao igual que o Máster 30 Manuel Pellón. Para finalizar coas modalidades da BTT, só restaba os recoñecementos corredores do Cross Country Olímpico. Galicia conta cun amplo calendario de carreiras de rally. Os 12 triunfadores dos rankings da Federación gañáronse a pulso estes trofeos grazas á súa regularidade. Nos Campeonatos de España, Lara Lois, a selección Team Relay que conquistou o ouro e Jorge Punzón subiron ao podio. Os bikers e o resto dos ciclistas recibiron os parabéns do alcalde anfitrión Miguel Anxo Fernández Lores. Nunca decimos que non a celebración de eventos deportivos, porque creemos que é os eventos deportivos que traen a élite, sexa élite mundial, sexa élite do Estado ou galega. En Galicia temos moita élite no ciclismo. Eu estou asombrado, me está dicindo Juan Carlos Muñiz, que somos unha potencia, sobre todo en BTT e en outras especialidades de ciclismo. Tamén somos unha potencia en outros deportes, pero hoxe demostrouse aquí. Se chegan a vir todos os que non están en competición, non caben no estrado. É absolutamente increíble, non? O Servizo Municipal de Deportes do Concello de Pontevedra recibiu a distinción polo seu apoio aos eventos promovidos pola Federación Galega de Ciclismo. Entregoullo o seu presidente Juan Carlos Muñiz. Darvos as gracias a todos porque isto siga rodando, que siga funcionando. O personal da Federación, que realmente tamén é un equipo detrás dunha federación, que son os traballadores, que son a Guillermo Sandi, o técnico deportivo, o director tamén técnico, seleccionador, e hai moita xente, a xunta directiva, hai moita xente que se saca isto adiante día a día, 24 horas, 365 días, que realmente é o noso slogan para seguir traballando por todos vos, darvos as gracias, darvos a noraboa, e sobre todo é o que nos impulsa, e se unha persona ten ganas de facer cousas, se ainda por riba che poñen todo así tan fácil, pois veña, pois unha Copa de España, un campeonato galego, pois unha proba internacional, un AC2, un AC1, un campeonato de España, un campeonato de Europa, pois vamos a por o que faga falta. Estando en Pontevedra, a cidade do ciclocross, a entrega de diplomas non podía acabar doutro xeito que non fora cos galardóns aos medallistas galegos nos 2 campeonatos de España que tiveron como sede a capital do Lérez. No 2019 o botín ascendeu a 8 metais, un deles o conseguido na proba por seleccións autonómicas Team Relay. Ese sobresaínte balance superouse no campeonato 2020 con 11 representantes do ciclocross autonómico ocupando posicións de podio no circuito da Illa das Esculturas. Iván Feijóo colgouse o ouro sub-23 os 2 anos e máis alá dese dobrete, a Federación distinguiuno cunha mención especial por un gran resultado internacional, a 6ª praza no último mundial. O ciclista Allariz e o resto de protagonistas da gala despediron esta festa cunha foto de grupo e agradecendo o esforzo dos coordinadores do evento, Esteban Lorenzo e Begoña Carpinteiro. O ciclismo galego está nun bo momento e vémolo reflexado nesta gala onde acuden todos os deportistas vencedores dos rankings e sobre todo poñer en valor o esforzo que fan viaxando por toda España no recoñecemento nos medallistas, que han sido un número inmenso de medallistas, tamén dos vencedores dos podiums nas copas diferentes Opens de España. Con 2 campeonísimos como Iván Feijóo e Borja Gómez, baixamos o pano, moitas grazas pola súa atención e ata a próxima. Say